Decepcionante arranque da campaña marisqueira en Noia. Máis de 1.400 mariscadores volveron hoxe á actividade na ría. A primeira xornada foi aínda peor do agardado, co berberecho escaso e a ameixa case inexistente. Que tal, saúdos? Estes resultados confirman as malas expectativas que auguraban as mostraxes ante a escaseza de bivalvo de talle comercial. Vémolo de contado despois dos titulares. O Concello de Ribeira faise con 6,5 millóns de euros de fondos europeos para executar o proxecto Ribeira Atlántica 2030. O plan contempla a rehabilitación integral do barrio de Banda ao Río e a súa integración co resto do centro urbano. As familias do Colexio de Rubiáns en Vilagarcía están en pé de guerra polos horarios imposibles que teñen no centro. A AMPA denuncia que levan case 6 meses agardando por unha resposta da Xunta para dar solución a un problema que, lembran, veñe sufrindo dende hai 17 anos. Agora puxeron en marcha unha campaña xunto con Zona Aberta para denunciar esta situación. A Deputación de Pontevedra considera a recuperación da Bienal de Arte de Pontevedra un éxito rotundo. 125.000 espectadores pasaron polas diferentes propostas dunha programación que se prolongou 102 días. Hoxe avanzaron que haberá Bienal 2027. Chamamento da Fundación Provincial do Banco de Alimentos de Pontevedra á cidadanía. Os días 7 e 8 de novembro a entidade celebrará a súa gran recollida, pero para facela posible precisan mobilizar máis de 800 voluntarios en Pontevedra e nas localidades do norte da provincia. E unha marea humana encheu Meis este domingo para participar na terceira carreira de Leo. Unhas 2.400 persoas participaron nesta cita que serviu para recadar fondos para enfermidades raras. Nesta ocasión foron para a Asociación Española de Enfermos de Alexander e para a entidade Duchenne Parent Project. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Comezamos. Máis de 1.400 mariscadores volvían esta mañá a actividade en Noia. O arranque da campaña foi decepcionante tras constatar os profesionais a escaseza de marisco, especialmente de ameixa. Estes resultados confirman as malas expectativas que auguraban as mostraxes ante a escaseza de bivalvo de talle comercial. Pasadas as 11 da mañá comezaban a chegar as primeiras embarcacións ao porto de Testal. Tras súas horas de actividade, os mariscadores apenas puideron apañar o tope de berberecho fixado en 15 kilos. Ese escaseaba aínda moito máis a ameixa, na que foi imposible cubrir os cupos establecidos en 3 kilos de xapónica, 2 de fina e 2 de babosa. Non hai nada. E che dixo, eu teño 50 anos, desos 16, nunca vin isto. Vin cierres millores. Fatal, non hai nada, está moi mal, de feito non collemos o tope establecido ni nada, nin de berberecho nin de ameixa. 2 horas e non nos dou tempo nin a coller o berberecho, pinta moi mal. Non, é pouco berberecho hasta a costa, ameixa nada, nadiña. Este mal arranque non supón unha sorpresa para a confraría que xa detectara nas mostraxes a escaseza de marisco de talla comercial. O 80%, o 75% ao berberecho non daba a talla comercial. E a japónica igual, da ameixa. E a babosa tamén un 90%, non dá a talla. E a fina tamén, non creceu do ano pasado este. Creceu un pouquiño en agosto, pero dou un parón en setiembre, e agora parece que está crecendo algo. Haberá que agardar a evolución durante as próximas semanas, cando agardan que vai medrando e acade un mellor prezo. Home, eu penso que ha de ir medrando, pouco a pouco ha de ir medrando, Claro, non hai eses cupos e cupos, nós puxemos 15 kilos de berberecho a flote, a nova pé, había xente da flote que quería 30 e 40. Para qué? Para coller os 2 días, se cada non está chea ainda a vianda, porque vai enchendo ahora no mes de outubro, vai enchendo, casi como pasan as semanas, os conserveiras pagan máis e a vianda está chea. Se o quitamos, non está ben chea a vianda, vai barato, ou vai a €1 de cuarta, nós non queremos facer ese riesgo. A ver como vai na subasta a tarde e depois vamos decidir se subimos ou non o cupo.
Aínda así, as expectativas non son optimistas, polo que os profesionais auguran unha campaña modesta e non moi longa. Pinta moi mal. O ano pasado mala, este ano pinta peor. A ver, nós vamos traballar hasta xaneiro e pensamos que habíamos de traballar en marzo e abril. Iso é o que pensamos, porque vai crecendo, vamos ser optimistas, vai crecendo pouco a pouco e vamos quitando pouco a pouco. Pois falando de marisqueo, PSDG exixe a Xunta un plan de axudas directo e específico para as familias mariscadoras afectadas polo peche biolóxico de 6 meses decretado polo goberno galego. Dende a illa, os socialistas reclamaron apoio para un sector do que dependen, lembran, milleiros de familias na Ría da Arousa. A deputada socialista Paloma Castro urxiu o goberno galego que poña en marcha xa os instrumentos legais e financeiros de que dispón para activar estas axudas. Exixiulle o Executivo de Rueda que garanta compensacións económicas para afrontar o peche de 6 meses dende o pasado 26 de setembro que afecta aos bancos de libre marisqueo de Cabío, Boído e os lombos do Ulla. Advirte que o sector aceptou a medida con responsabilidade, pero conscientes de que non se pode asumir un peche sen compensación económica que suporía, dixo, a condena definitiva para o sector. Avanzou que o Grupo Socialista levará ao Parlamento galego unha iniciativa reclamando prestacións por cesamento de actividade nos meses de outubro a decembro e un plan de axudas compensatorias cofinanciado con fondos FEMPA para os meses de xaneiro a marzo do vindeiro ano que cubra os custos fixos da actividade e garanta a viabilidade das confrarías e os profesionais. Nos vemos lóxico este peche e o sector aceptou esta medida, pero faino con unha condición clara e lóxica, que é que non se pode asumir un peche sen compensación económica, porque sería condena definitiva para o sector, no? Para moitos mariscadores e mariscadoras a flote. E que fixo a Xunta? Pois ben, pois declarou unha resolución de peche por forza maior, pero non hai nin plan de axudas, ni calendario de pagamentos, nin compromisos firmes cos profesionais afectados. Como cada luns, a comunidade educativa do Colexio Grupo en Ribeira volveu concentrarse ás portas do centro para exixir a incorporación dun mestre para terceiro de primaria. Con esta cacerolada convocada pola AMPA, as familias seguen a reclamar un ensino de calidade para todas as unidades, a pesar da negativa da Xunta a ampliar o catálogo de profesores. Como consecuencia, unha das aulas de terceiro carece de titor, polo que cada materia está a ser impartida por mestres distintos. En paralelo, continúan coa campaña de recollida de sinaturas na que levan acumuladas xa máis de 3.000. Así mesmo pedirán amparo á Valedora do Pobo ante a falta de resposta da Administración galega. En Vilagarcía, as familias do Colexio de Rubiáns están en pé de guerra polos horarios imposibles que teñen no centro. A rapazada entra contra as 10 da mañá e ao mediodía case non teñen tempo para xantar no comedor. Explican que o problema parte dos horarios do autobús escolar e que se solucionaría contando cun autobús máis. As nais e pais denuncian que levan case 6 meses agardando por unha resposta da Xunta, un problema, lembran, que veñen sufrindo no centro dende hai 17 anos. Agora puxeron en marcha xunto con Zona Aberta unha nova campaña para denunciar a súa situación. Citámonos cun grupo de nais pouco despois das 10 da mañá no Colexio de Rubiáns. Noutros centros a xornada lectiva xa iría encamiñada, pero neste o día acaba de comezar. Aquí entran ás 10 menos 10 da mañá, un horario, denuncian as familias, que carece de toda lógica. A efectos e conciliación é un desastre, pero o máis importante é o tema da comida dos nenos, que teñen escasos 15 minutos para comer, porque entre que baixan, se lavan as mans, se sentan e lle sirven a comida, non hai tempo. Porque as clases rematan ás 3 menos 10 e o bus escolar sai daqui ás 3:30. Lamentan que os horarios lectivos estean adaptados ao autobús e non ao revés. De toda a vida de Dios, o que paga exige. Aquí invírtense as cousas. Aquí manda a empresa de autobús. As familias están fartas deste tema porque, lembran, levan a voltas con este asunto 17 anos. Creen que agora é o momento de solucionalo, tendo en conta que en breve vai expirar a concesión da actual empresa de transportes. Poñendo un autobús a maiores, solucionase. Aquí estes señores da Xunta dixeron que incrementaban a partida presupuestaria. Estamos falando de 95 millóns de euros para 9 meses de curso.
calderillo que lle supón poñer un autobús a maiores e que posiblemente solucionarían problemas de outro centro máis, como é o IES Carril. Pero segundo denuncian, atopáronse cun novo atranco, a Xunta non lles fai caso e nin tan sequera lograron pechar unha reunión para expoñer a súa situación. Pasábanse a pelota que si educación, que si mobilidade, que si mobilidade, que si... E nada, entonces como estaban pasando esa pelota que les din que non, se pasan a pelota, nos fixemos unha solicitud directamente con Rueda, pero nin Rueda, ni... non hai maneira. E a espera de conseguir esa xuntanza con alguén da Xunta, puxeron en marcha unha nova campaña. Desta volta contan co apoio de Zona Aberta, que repartiu entre os seus establecementos cartéis como este para visibilizar o seu problema. Expresamos a noso apoio, sobre todo aos nenos, non, que teñen pouco tempo para comer, e creemos que é unha causa xusta o feito de, que lle proporcionen un autobús para eles solos para, coordinar un pouco o tema dos horarios, que para nós, a verdade, explicándonos o tema como foi o AMPA, que veu a explicarnos como pasaba, o que pasaba e a problemática que tiñan, creemos que é unha reivindicación xusta. Esta cuestión xa se tratou tamén no pleno de Vilagarcía, onde se aprobou por unanimidade unha moción presentada polo BNG e defendida pola AMPA de Rubiáns. Logo do voto favorable de todos os grupos, incluído o PP, o colectivo de Nais e Pais fala de falsas promesas por parte dos populares, tanto a nivel local como no Parlamento de Galicia. Bueno, pois seguimos con outras novas. A Deputación da Coruña aprobou no último pleno por unanimidade un investimento adicional de 22 millóns de euros pro Plan Único de 2025, acadando así os 138 millóns de euros. Dende o organismo provincial destacaron a elevada contía deste plan, que se consolida como o maior plan de cooperación municipal de Galicia e un dos máis ambiciosos de todo o Estado. No que se refire ás comarcas de Muros, Noia e o Barbanza, recibirán preto de 2 millóns de euros 2 millóns de euros máis como parte dese investimento adicional, polo que a cifra total para o Plan Único 2025 ascenderá a uns 15 millóns de euros. Por concellos, a cantidade máis elevada será para Ribeira, con preto de 3 millóns de euros de investimento. Séguenlle Boiro con algo máis de 2 millóns, Porto do Son con 1,5 millón e a Pobra, Noia e Outes con algo máis de 1,4 millóns. Rianxo e Muros recibirán 1.300.000 euros, pechando Lousame, o municipio que menos recibe, con algo máis de 1 millón de euros. E o Concello de Ribeira acadou 6,5 millóns de euros de fondos europeos para executar o proxecto Ribeira Atlántica 2030. O plan contempla a rehabilitación integral do barrio de Bandourrío e a súa integración co resto do centro urbano. O Plan de Actuación Integral Ribeira Atlántica 2030 marca un fito coa consecución de 6,5 millóns de euros de fondos europeos. Suporán a mobilización de 10 millóns de euros de investimentos para a rehabilitación do barrio histórico de Bandourrío, un proxecto que o Executivo pretende recuperar a identidade de Ribeira. Son 6,5 millóns de euros que van permitir mobilizar máis de 10 millóns de euros en investimentos vitais para a nosa cidade. Dentro do plan de estrategias integrais locais, o Concello de Ribeira presentou unha proposta ambiciosa que pretendía revitalizar o barrio originario da nosa vila, o barrio de Bandourrío. E para iso presentamos unha serie de accións que van permitir transformar a Ribeira originaria para que sexa unha Ribeira aberta á cidadanía, tamén máis verde e, por suposto, máis accesible. O proxecto contempla a rehabilitación integral da antiga nave da Conserveira Cerqueira, a construción dun centro social para uso veciñal e a reurbanización da praza de Pontevedra, onde se habilitará tamén un aparcadoiro soterrado para favorecer a mobilidade. Pretendemos non só recuperar Cerqueira para o espazo público, para que sexa de todos os veciños e veciñas, senón tamén acometer unha rehabilitación importante nesa conserveira tradicional e, ademais, construir un centro social máis pequeno ao seu carón para que poida acoller as actividades culturais, sociais e lúdicas do Concello de Ribeira e tamén do propio barrio de Bandourrío. Outra das actuacións estrela que presentamos nese plan de actuación integral ten que ver coa reurbanización da praza de Pontevedra. Máis de 7.000 metros cadrados que serán reconvertidos, facendo un estacionamento soterrado
económico para que todas as persoas que chegan a Ribeira, tanto para traballar como para facer os seus recados, poidan deixar o seu vehículo nun lugar céntrico e que teña un modelo de desenvolvemento pois moi similar ao estacionamento do Centenario, que está sendo todo un éxito e que está tendo tan boa acollida por parte dos veciños e das veciñas de Ribeira. Na superficie contará con pistas deportivas, área de xogos e zonas verdes. Trátase dun proxecto ambicioso complementado con fondos propios ou doutras administracións para a posta en valor dun dos barrios orixinarios da vila que actualmente se atopa moi degradado. E a volta da publicidade facemos balance da Bienal de Pontevedra e estaremos en Meis a ver que deu de sí a edición deste ano da Carreira de Leo. Continuamos aquí nas novas en Canal Rías Baixas. A Deputación da Coruña presentou esta mañá o programa Merca na Vila. A través dela, a institución provincial busca fomentar as compras no comercio local naqueles concellos da provincia de menos de 20.000 habitantes. Conta cun orzamento de 6 millóns de euros, cos que se prevé mobilizar preto de 25 millóns de euros en vendas. O programa Merca na Vila, que vén de poñer en marcha a Deputación da Coruña, busca apoiar o comercio de proximidade naqueles concellos da provincia de menos de 20.000 habitantes. Enmárcase de cheo nas políticas impulsadas dende o goberno provincial, de cara a mellorar a economía, o emprego e a fixación de poboación no rural, fomentando ademais a un sector como o comercio, especialmente castigado nestes últimos anos. Estamos a falar de que nos últimos 8 anos nesta provincia se leva perdido unha tenda, un comercio diaria, preto de 1900 tendas perdidas nos últimos 8 anos nesta provincia. Por non falar de Galicia, onde a cifra é lógicamente proporcional, non? Pero en calquer caso é unha cifra que asusta e que conleva ademais pois unha reflexión que nos leva a accionar dentro das nosas posibilidades, pois tomar medidas para apoiar a un sector que, como digo, estructura claramente pois o que é unha vila, non? Unha vila necesita, en calquer caso, pois servizos públicos, pero tamén necesita pois ter tendas para abastecer a vida diaria dos nosos veciños e veciñas. Merca na Vila está dotado cun orzamento dun 6 millóns de euros, unha cantidade o suficientemente importante, que o converten nun dos maiores programas de impulso ao consumo de proximidade activado nos últimos anos en Galicia. Un programa ambicioso que ten un orzamento de 6 millóns de euros que, para que nos fagamos unha comparación e unha idea, a Xunta de Galicia nas súas accións comerciais para apoiar o comercio orzamenta 7 millóns de euros, 7 millóns e medio de euros para toda Galicia no exercicio 2025. A Deputación orzamenta 6 millóns de euros para unha súa provincia e para concellos de menos de 20.000 habitantes. Por tanto, estamos a falar de que o impulso que lle vai a dar ao comercio esta acción temos considerado que vai a ser sobre uns 25 millóns de euros como mínimo que vai a mobilizar de recursos privados e públicos neste exercicio 2025. Os comercios interesados en participar no programa Merca na Vila terán de prazo ata o vindeiro 20 de outubro para inscribirse. Poderán facelo a través da plataforma www.mercanavila.es. Unha vez rematado o prazo de adhesión, a veciñanza que o desexe poderá descargarse nos seus teléfonos móviles ou seus bonos de desconto. Serán un máximo de 100 euros por persoa, que poderán aplicar descontos automáticos de entre 5 e 15 euros en función do importe de cada compra, sempre que se realicen nos establecementos adheridos ao programa. Os descontos estarán dispoñibles ata o 20 de novembro ou ben ata que se esgote o orzamento dispoñible. Cambiamos de asuntos. Novos colectores de recollida de aceite usado xa están a instalarse en Pontevedra. Son un total de 32 que se repartirán por diferentes puntos do concello, tanto da área urbana como do rural. Os dous primeiros xa están dispoñibles na entrada do mercado de abastos. Tamén se prevé a súa colocación en Monteporreiro ou Estribela, mentres que nas parroquias as localizacións definiránse en colaboración coas asociacións veciñais. Este servizo correrá a cargo da Cooperativa de Traballo Social Muller
mulleres colleiteiras. Elas encargaránse da recollida e xestión deste aceite usado, tarefa na que traballan dende hai 10 anos en diferentes concellos galegos. Cabe destacar que este aceite será tratado para despois pasar a mans de empresas que o converterán en combustible renovable. De entrada, a intención é realizar a recollida unha vez a semana. Mulleres colleiteiras é unha cooperativa que destaca polo seu impacto social, xera emprego para persoas vulnerables ou en exclusión social. Ademais, o 99% das súas 8 traballadoras son mulleres xitanas. Son dous, había unha demanda destes colectores aquí. De feito, houve un momento que nos faltou, tuvemos que retirar os que había e deixaban as botellas cheas de aceite na ubicación onde había eses colectores. E, bueno, agora, nada, empezaremos a dar ese servizo. É un servizo que vai prestar unha cooperativa de traballo social que se chama Mulleres Colleiteiras, que xa levan traballando bastantes anos neste tema. Nosotras lo revalorizamos primero, hacemos un tratamiento previo que va con una pureza de un 98,4% más o menos, y luego Resol nos lo viene a buscar a nuestras instalaciones en cisternas, se lo llevan y ya ellos lo convierten en combustible renovable. Con este aceite, que luego se convierte en combustible renovable, lo que hacemos es generar empleo para personas vulnerables, en exclusión social, o gente que se quiera reinventar también. Hay mucha gente a día de hoy en Galicia que no sabe que hay una recogida selectiva de aceite usado. Entonces, cuantas más campañas, cuantas más sensibilizaciones, cuanto más salgan los medios, pues siempre se va a recoger mucho más y vamos a contaminar mucho menos. E o Concello da Pobra convoca a cidadanía unha asemblea este mércores coa fin de presentar as distintas propostas para o futuro modelo de recollida do lixo. Será ás 8 da tarde no antigo local do ISM. Ademais de dar a coñecer as cifras de separación e reciclaxe que se manteñen aínda por baixo do desexable, o Concello da Pobra presentará as distintas propostas para deseñar o futuro modelo de recollida no municipio. Estamos diante de uns retos que nos marca a nova lei, que exixe unha serie de cambios, e aparte, levamos cunha concesión desde fai xa 20 anos, xa máis de 20, e que queremos renovar, ou vai significar un cambio importante para a ciudadanía. Nos entendemos que unha mellora para o servizo e para o nivel de reciclaxe de separación en origen que vamos a conseguir, e queremos que a xente coñeza, primeiro, as cifras actuais que temos de separación, que son manifestamente mellorables. Non é que este moi por debaixo do que é Galicia, pero sí que está moi lonxe do que determina a lei actual, e separamos en xeral moi pouca fracción se separa correctamente, en torno ao 20%, e nas distintas fraccións hai unha melloría que sería moi importante conseguir. Por exemplo, no vidro, solamente o 50% do vidro que se produce no Concello vai para os contedores de vidro. A intención do Executivo é ter elaborados os pregos cara a finais de ano e poder licitar o novo servizo coa previsión de entrar en funcionamento en 2026. Contratamos unha empresa que nos fixo unha auditoría primeiro e logo nos fixo unha serie de propostas de mellora do que temos, despois de analizar os fallos que se producían na recollida actual, que son múltiples, e nos fai unha proposta que vai desde a máis conservadora, digamos, a menos ambiciosa, que sería un pouco continuista co actual, con algunhas melloras, e logo vai mellorando hasta que fai unha proposta máis avanzada, onde xa se fala de outras cousas como tarxetas nos contedores, etc. Nos estamos valorando todas esas opcións, queremos tamén que a cidadanía a coñeza, queremos escoitar a xente, queremos escoitar as queixas que teñen, as reclamacións, o mal funcionamento que les ven no servizo. Moitas desas seguramente non xa teremos recollido, ou mellor todas, e non o sabemos. E tamén queremos escoitar as súas valoracións sobre as propostas que temos hoxe en día sobre a mesa. A asemblea terá lugar este mércores ás 8 da tarde nas antigas dependencias do ISM. Está aberta a toda a cidadanía. E aínda na Pobra, un total de 15 propostas concorreron á convocatoria pro deseño da súa fachada marítima. O concurso de ideas promovido polo Concello en colaboración coa Fundación Ría, o Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia e a Fundación Marta Ortega pechou este domingo o prazo de presentación de candidaturas cunha elevada participación. Agora será un tribunal composto por varios arquitectos e enxeñeiros, así como técnicos municipais, o encargado de avaliar as propostas e elixir as 3 finalistas.
días. A mellor valorada recibirá 20.000 euros máis o contrato de redacción do proxecto orzamentado en 50.000. A segunda e terceira clasificadas recibirán premios de 8.000 e 5.000 euros respectivamente. A recuperación da Bienal de Arte de Pontevedra foi un éxito rotundo, así o cualifican dende a Deputación Pontevedresa. Esta mañá o Goberno Provincial realizou balance do impacto do regreso desta cita cultural. 125.000 espectadores pasaron polas diferentes propostas dunha programación que se prolongou 102 días, uns datos que reafirman a Administración Provincial na súa aposta por manter esta cita. Confirman que haberá edición en 2027. 125.000 persoas pasaron polas diferentes propostas do regreso da Bienal de Arte de Pontevedra. A programación prolongouse durante 102 días en 13 espazos da cidade pontevedresa. Facer unha aposta sempre é asumir un risco, iso é algo inevitable. E se recuperamos a Bienal e a xente non a lembra? E se despregamos un cartel de luxo na Bienal e a xente non acompaña? E se poñemos en riba da mesa o debate da paz e a xente non se involucra? Pois os datos dos que dispoñemos son claros. Esas lóxicas dúbidas iniciais quedaron enseguida disipadas e deixou paso a un éxito rotundo tanto pola acollida do público como polo seu impacto cultural, económico, social que xerou na cidade durante máis de 3 meses. Convertendo este proxecto no maior evento cultural que se ten organizado nunca en Pontevedra. Pro Goberno Provincial, a recuperación da Bienal despois de 15 anos de ausencia supuxo unha explosión artística na provincia. Non en van participaron 105 artistas de 28 nacionalidades diferentes, baixo a proposta Volver a ser humanos ante a dor dos demais. Unha lección valente, moi valente, non foi sinxela, pero necesaria. Nun momento en que o mundo asiste, casi en silencio, ás guerras esquecidas e ás crises humanitarias que nos ocupan titulares cada día. A través da mirada dos artistas, moitos deles procedentes de países en conflicto, a Bienal de Pontevedra converteuse nun espazo de reflexión, de memoria e de denuncia, pero tamén nun lugar para a esperanza e para a defensa que nos fai máis humanos. Dende a Deputación tamén se presentaron hoxe os datos do estudo que se encargou para coñecer a opinión dos pontevedreses sobre a recuperación da Bienal. Das 400 persoas enquisadas, o 85% apoia a celebración dunha nova edición. Que os pontevedreses califican cun notable alto, 7,6, a celebración da Bienal e o seu impacto na cidade. E algo máis dun terzo dos enquisados califícana con sobresaínte ou matrícula de honra. Que o máis apreciado é o potencial do evento para promover a arte, pero tamén a proxección que se dá da cidade fora das nosas fronteiras. Ante esta boa acollida, o Goberno Provincial xa pensa na Bienal de 2027. De feito, en novembro informarase sobre o concurso público que convocará a Deputación para escoller os comisarios da vindeira edición. Chamamento da Fundación Provincial Banco de Alimentos á cidadanía. Os días 7 e 8 de novembro a entidade celebra a súa gran recollida, pero para facela posible precisa mobilizar máis de 800 voluntarios en Pontevedra e nas localidades do norte da provincia. O obxectivo, superar os 325.000 kilos de alimentos que recadaron no 2024. 800 voluntarios serán necesarios para poñer en marcha a gran recollida da Fundación Provincial Banco de Alimentos en Pontevedra e nas localidades do norte da provincia. Celebrarase os días 7 e 8 de novembro e a entidade fai un chamamento á cidadanía. Non se necesita nada especial más que tener 4 horas de tiempo para poder dedicarle a la campaña, o bien el viernes 7 de noviembre o el sábado 8 de noviembre, que es cuando se va a celebrar la campaña, y tener voluntarios que nos dediquen 4 horas de su tiempo en uno de esos 2 días
para poder llegar a ese objetivo de alcanzar los 325.000 kilos del año pasado. A nivel provincial serán máis de 2.500 voluntarios os que se repartirán entre 150 supermercados. A recollida realizarase baixo o lema Dámolo todo, cun formato de doazóns mixto, entrega de alimentos físicos e achegas económicas en caixa. Conservas de todo tipo, conservas vegetales, conservas de pescado, conservas de carne, las legumbres cocidas que vienen ahora en los botes. Esto es muy importante porque así no obligamos a consumo energético a familias que a veces no tienen recursos ni para eso. Entonces eso es muy importante. Y luego pues los básicos de siempre, pues lógicamente la leche, el aceite, las galletas, el cacao. En fin, lo que es la cesta básica. Nesta gran recollida, o Banco de Alimentos volverá a contar coa complicidade de medio cento de centros educativos da Brilat, a Garda Civil e a Escola Naval, todos traballando cun obxectivo claro: superar os 325.000 kilos de alimentos que se recolleron no 2024 para manter o labor da Fundación ata a primavera de 2026. Siendo la campaña de la gran recogida pues unos 20 días antes que otros años, pues esto también nos va a ayudar a llegar a final de año un poco con los almacenes un poco más llenos, ¿no? Aún así, esa campaña, las previsiones que manejamos siempre son de que llegarán hasta primavera, y en primavera ya empezamos con las campañas de primavera, con lo cual todo va en un proceso de programación. Na actualidade, a Delegación pontevedresa do Banco de Alimentos axuda a máis de 5.000 persoas en Pontevedra e na zona norte a través dunhas 40 entidades benéficas e ONGs coas que traballa. No 2024 entregáronse 1,4 millóns de kilos de comida en toda a provincia e no primeiro semestre deste ano repartiron xa 700.000 kilos. A ver, a nosotros lo que nos transmiten las entidades con las que colaboramos es que está habiendo un repunte en las familias necesitadas. Gente, algunos que son transeúntes que no residen aquí, pero bueno, la mayoría son gente que reside en nuestros municipios, y sí es cierto que el colectivo de inmigrantes pues cada vez también es mayor, ¿no? Tanto inmigrantes de Hispanoamérica como del norte de África, ¿no? Como cada ano, esta gran acollida estará apadriñada por un rostro coñecido. Polo de momento, o Banco de Alimentos mantén o segredo. Desvelarase o vindeiro 22 de outubro. O sol volveu saír en Meis na terceira edición da Carreira de Leo. Unha marea humana encheu a localidade este domingo para participar nesta proba solidaria. Unhas 2.400 persoas participaron nesta cita que serviu para recadar fondos para enfermidades raras. Nesta ocasión, para a Asociación Española de Enfermos de Alexander e para a entidade Duchenne Parent Project. Un evento que ademais serve para lembrar a memoria do pequeno Leo falecido a causa dunha doenza rara. Cheo total en Meis con motivo da Carreira e Andaina Solidaria de Leo. A terceira edición, celebrada este domingo, trouxo ata o municipio a centos e centos de persoas de todas as idades. Se o ano pasado o evento superara todas as expectativas, esta edición foi aínda máis alá, superando os 2.400 participantes. A organización amosaba o seu agradecemento pola excepcional acollida desta iniciativa que serve para recadar cartos para colectivos que atenden a persoas con enfermidades raras. Nesta edición, os fondos vanse entregar á Asociación Española de Enfermos de Alexander e a entidade Duchenne Parent Project. A carreira serviu tamén unha vez máis de homenaxe ao pequeno Leo, un neno da localidade que faleceu precisamente a consecuencia dunha enfermidade rara. Con toda a veciñanza apoiando a súa familia, impulsora desta iniciativa, desenvolveuse esta proba que se divide en dúas partes. Por unha banda, unha andaina de 6,5 km e pola outra, unha carreira de 5 km. Ademais, para a rapazada, houbo distintos niveis en función da súa idade. O momento máis emotivo desta edición tivo lugar ao comezo da proba, cando os corredores abriron paso ás persoas que participaron en carreira de rodas e os seus acompañantes. De feito, este ano eles tiveron un gran protagonismo reivindicando a súa figura, e máis un dos padriños desta edición foi Eric Domingo, récord en maratón empurrando unha carreira de rodas, canda el a cantante Fátima Pego, que tamén fixo de madriña desta edición. A xornada incluiu tamén distintas propostas musicais, animación e gastronomía. Contou co apoio do Concello de Meis, a Deputación de Pontevedra e a Xunta de Galicia. Pois así, coa Carreira de Leo marchamos. A actualidade xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.